Ola, son Edio, o teu adestrador, e xa sabes o que toca. Ímonos a poñer en forma en pulso activo. Só necesitas meter un pouquiño de ganas, uns minutiños para sentirte mellor, e xa está. Imos alá! Moi ben, e aquí estamos un día máis, ben acompañado como sempre. Que tal estades, chicos? Buenos días. Con ganas de empezar? Bueno, Un día máis, verdad? Sí, Así me gusta. Veña, va, con A enerxía. alimentación considero que é algo moi importante. Dice que un 70% é a dieta do que consigas e o resto é o entreno que fagas. Sí, é verdade que se ves de facer exercicio tes fame, pero tamén é verdade que hai cousas que son mellores de comer despois do exercicio ou antes que outras. Para ter o corpo san hai que ter actividade motora e tamén hai que alimentalo. Pero alimentalo non quere dicir que podamos comer o que nos dé a gana. É dicir, se queremos levar unha dieta equilibrada, temos que poñernos en manos dun profesional. Non é tanto chegar a un canon de beleza de estar tope gama, que o estou, e estamos todos con tal de que funcione o corpo, pero o caso é que funcione o corpo. Movendo a un lado, suave, e a outro, vale? Mantemos aí o pescozo, pequenos movimentos para ir entrando en calor, máis ou menos. Eso é, suave. A min dói o pescozo algo, Doiche o pescozo. Sí, sí. E eso, imos diante e atrás. Non sei se é de aquí, da moto ou de que. Ah, da moto. Tes moto, lo? Teño unha moto, mólame. Pero que é de marchas, scooter... De marchas, sí, de marchas. Marchas son casi todas. Imos ca sombreiros aí. Bueno, eu teño o scooter, vendín este ano, teño que dicir, non tiña marcha, o sea, era para Andaba como un diante foguete. e a frenado. Iba a dicir para diante e para atrás, pero para atrás non vai. Estrella, tú tes moto? Que? Tes moto? Cambiamos. Estou como unha moto, pero non teño. Gustoume esa resposta, sí, señor. Para onde vou ir eu con unha moto que me Ai. estapino por aí? Círculos máis Eu amplios. se quero levote na miña, Bueno, Moi ben, abrimos e pechamos ahora aí, eso é, Pero de dous nesa non se pode correr. os círculos. Pode se correr na hasta de cintura. 3, se te pos, Eu teño que dicir que as motos gústame, pero teño moitísimo respeto, Sí, Hai que sí, ter sí, moito sí, sí. cuidado na carretera, porque mira, un golpe no coche pódelo contar, pero na moto se o contas xa tes moita sorte. Sí, sí, eso Cambiamos. sí que é verdad. Así que dende aquí o único que dicimos é eso, que teñades cuidado na carretera, os que tedes moto, sobre todo os que sodes de Galicia, que non sei, tuve que vendela porque con este tempo pouco utilizada, a verdad. E con chuvia moi perigoso. Xuntamos as perniñas. Pois eu fui máis mítico. Nos tiñamos moto, unha R1 ademais, pero naceu a pequena. Entrou o medo precisamente a levar un bo golpe e, claro, íamos os dous na moto. Entón, Normal. eu quería ter unha Vespa, unha moto, Cambiamos. pero non me sinto con forza para suscitalas. Pero igual despois do programa remato mo comprar Ai, unha moto. forza vas a ter, ao acabar vas ter forzas, che digo. Imos a mellorar aquí a nosa condición física. Imos ahora nocellos e pulsos. Pois xa vedes, chicos, comeza a clase e nós falando aquí de motos, hacia dentro, E ti non é? Eu teño carné. Tes? Sí. cambio Eu de pé. moto teño na casa, pero como o meu querido é me alto, pois non lle chego os pés. Cari, bájame los amortiguadores. Hacia adentro. Moi ben. eu primeiro quero ver o Anxo, quero ver a moto, porque non sei se me daré subido, Pero eu axudo a comprar unha escaleira se fai falta, pero se quere pode vir na moto cando queira. Imos a empezar cunha marcha, vale? Imos aí, como se estuvéssemos aí facendo unha clase de aeróbic, imos activando o corpo, cada vez levantando máis os xeonllos, movimento de brazos, eso é. Min cada vez que facemos isto falta má música, pero miro pano é que non vai. Imos Unha aí. marcha. Uns Flow 30 natural. segundiños. Ya lo siento. Eso, e vamos elevando cada vez un pouquiño máis, Últimos segundiños. 5, 4, 3, 2, 1. E ahora imos dende a cadeira a un lado, aí. Dalle non é. Aí. Eu Pegando teño uns que coller brinquiños ritmo. un lado e outro. Baile tirolés. Exacto. Últimos segundiños. 5, 4, 3, 2, 1.
Vale. E agora o que imos a facer é, imos a levar o xeonllo e levámoslo ao cóbado contrario, vale? Imos aí. Eso é, xirando o tronco. Gañando aí mobilidade, eso é. Eso é, xiramos ben todo o que poidamos. E imos en últimos segundos. 5, 4, 3, 2, 1, vale. É que é verdade que co paso do tempo pois a xente cambia, pero é un proceso natural, pero volvemos ao mismo. Se ves que estás collendo uns quiliños, pois podes facer un exercicio. Eu sí que estaba empezando a notar ese cambio no corpo. Certo é que aínda non me chegou o gran cambio, pero vexo aí o lonxe e parece que el ven cara a min e eu intento escapar cara ao outro lado. O que imos a facer primeiro é facer un nudo na zona dos nocellos, vale? Imos a xuntar os pés prácticamente, aí, no centro da goma, facemos un nudo. En esta posición, estamos aquí, os pés separados, anchura das cadeiras, o que imos a facer é abrir a perna hacia un lado, vale? Imos a comenzar 10 veces ca perna dereita, estrella. Como é un exercicio que implica tamén algo de equilibrio, vai a utilizar unha pica, un pau de escoba que teñades na casa. Estamos nesta posición, pés separados, anchura das cadeiras, collemos aire e abro. E volvo controlando, vale? Podo meter as mans aquí na cintura. Cada vez que elevo a perna, levo o ombligo hacia adentro, activo o glúteo. Van 5, van 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, imos a repetir o mesmo exercicio, pero ahora imos a cambiar de perna, de acordo? Outra vez gomas. A mí as gomas non me gustan moito, porque para a próxima clase teño que vir depilado, porque esas gomas tiran bastante. Entonces, ou depilado ou pantalón largo. Collemos aire e abrimos. 2, 3, activo glúteo, abdomen hacia adentro, ombligo hacia adentro, eso es, 5, 6, 7, 8, 9, e unha última. Moi ben. E relaxamos aí. Oxalá houvese exercicios de, bueno, pois vou queimar grasa aquí e aquí, que é onde me sobra, e con estes dous exercicios vai pasar. Pois non funciona así. Imos a levar a goma por encima dos xeonllos aquí nas. Ben, a min, a verdade que esta goma o que me vai facer é, como teño os pelos que prometo vir o próximo día depiladiño, vai me pillar os pelos e pode facernos daño, vale? Pero vale, non pasa nada, aguantamos. Ahora ímonos a colocar en posición parecida ao agachamento, man nas cinturas, o cuño para atrás, e o que vamos a facer é un movimento hacia un lado e hacia outro, dinámico, vale? Co cuño hacia atrás, collemos aire e solto. Cu hacia atrás, poden meter os brazos diante ou na cintura. Casi me sai un paso de baile. Sin querer. Unha coreografía. Vouche levar pa Siliria. Non sei máis. Non fagas propaganda. Última. Sí, vai pasar da alumna a mestra, xa verás. Moi ben. Relaxamos e imos repetir este exercicio outra vez, vale? Nada, Silvia díxome que lle daban ganas de levarme de mestra pa a súa escola. Bueno, é que como Noemi sempre está co de bailar, pois xa lle dixen, nena, vouche levar pa Siliria, que xa lle dixen outro día. E eu acepto a invitación cando queira, pero para bailar, eu de profe nada. Colocámonos, podemos meter os brazos diante e empezamos hacia a dereita. Eu estas mans non sei como colocadas. Vainas cambiando. Pode ser Vamos a posición rotar. político, posición forza, posición rezar. Última. Moi ben. A min todo que supoña coordinar mans e pés e pernas e dúas cousas, a min non
non se me dá. Non sei se notastes. E agora imos a traballar en cuadrupedia, vale? O que imos a facer é pés separados a anchura das cadeiras, imos a coller aire levantando os brazos aí, imos a soltar o aire dende doblando da cintura, e levamos os xeonllos ao chan e as mans á altura dos sombreiros, de acordo? Nesta mesma posición, tal e como estamos, mantemos a goma aí, e o que imos a facer é elevar a perniña flexionada hacia un lado, vale? Como se fose un can cando está mexando, o mesmo. Entón, collemos aire e sempre ca perna dereita solto arriba. E volvo controlando. E volvo. Se nos costa moito así, se temos problemas de pulso, podemos colocar os antebrazos e facemos o mesmo exercicio. Van 7, 8, van 9 e van 10. Moi ben. Ahora, mesmo exercicio, pero ca outra perna. Collemos aire, colocámonos ben e subimos. Traballamos a zona do glúteo, a zona das cadeiras, aductores. Eso é. Dúas máis. Tu queima, Última. Moi ben. Imos hacia atrás. Imos hacia atrás. Onde notades o traballo, chicos? Onde estades notando? Eu... Aquí nas... Eu nas na cachines, verdad? cacha, Nas cachines. claramente. Hai que ter un equilibrio entre comer ben, adestrar ben, non te podes pasar nin adestrando porque che vai tres lesións, nin aunque fagas unha moi boa dieta significa que vayas estar ben físicamente. Ten que haber aí un equilibrio. E o único que imos a facer agora é cos pés separados a anchura das cadeiras, mans debaixo dos ombreiros ou antebrazos, as puntas dos pés sempre en contacto co chan. O que imos a facer é moi simple, simplemente imos a separar as puntas dos pés manténdoas arrastradas, vale? No chan. Entón, collo aire e solto, separo e volvo. Solo movo as puntas dos pés. Eso é. Cada vez que separo, levo o ombligo ben hacia dentro, activo o glúteo e volvo. Exhalo pola boca e inhalo polo nariz. Van 7. Van 8. Van 9. E unha última. E van 10. Ímonos a colocar agora para descansar un pouquiño os pulsos, imos a traballar encima dos antebrazos. E agora estendo as pernas, pero normalmente traballamos así, agora o que imos a facer é, vamos a separar un pouquiño os pés e que este en tensión aí a banda, vale? A goma elástica. Entón, mantendo esa posición, apretando o abdome, vixiando ben a pelvis, o ese cuño que nos ten para arriba, vais un pouquiño máis, estrella. Aí, apretamos. Sí, aí. E cando diga eu, subimos arriba e aguantamos aí uns 30 segundinhos. Preparados. Como que cando digas ti? Sí, cando diga eu. Por eso estaba Preparados. atenta. Listos? Veña, mantemos arriba. Apretamos aí ben o abdomen, separamos ben os pés aí, que notemos aí a tensión, que a banda elástica faga aí un traballo extra, e aguantamos aí, vixiamos esa pelvis que non vai hacia baixo, nin o cu hacia arriba. Unha posición dunha táboa, tal cual, e aí respirando. Vale, xa vai a mitad de fora, aguantamos, ánimo, seguimos respirando, ombligo hacia dentro. 3, 2, 1, moi ben, bo traballo. Baixamos, relaxamos un segundiño. É unha trampiña que xa lle pillei. As cousas como son, porque claro, le empeza a explicar e sí que é verdade que ten esa costume de que claro, se coloca e ás veces di o inicio e ás veces non, entonces eu póñome aí a facelo e, home, uns segundiños non importan, pero eu creo que polo menos 10-15 segundos xa levabamos. Chicos, mesma posición, mesmo exercicio que estamos facendo antes. Sin manter en estático, o que vou a facer é, comezo nesta posición e abro e volvo. Abro, volvo, vale? Imos estar aí 30 segundiños, así que preparámonos, collemos aire, colocámonos ben, posición inicial, e imos ca perna dereita, abro. E volvo, e abro ca esquerda, eso é, cambiando, 1,
e outra. Eso, e mantendo sempre unha tensión na banda, vale? Na goma. Eso é. Eu non podo. Vale, axúdoche eu. Ui, Vixídoche. Pero contanos tempos, Sí, estou contando. Axuda lo que queras, pero ti eu non dou feito. Imos a levar un pouquiño. 5 segundiños, moi ben. Mantén esa posición. 3, 2, 1. Vale, moi ben, bo traballo, Estrella. Descansa aí. Sí, señor. Como cando o profe che vai dicir e tal, pois é un alicerce para que faigas mellor as cousas, que che indique el como facelas. E sobre todo para facelas na casa. Imos a levar a banda a zona aquí, por encima dos xeonllos. Vale. Colocamos boca arriba. Xuntamos os pés. O interior aí xuntamos os xeonllos, pernas flexionadas formando un ángulo de 90 grados. E aquí o que imos a facer é separar os xeonllos, mantendo os pés xuntos, vale? Collo aire e solto. Que se me solta? Manteño a zona lumbar ben apoiada. Activando o core. Non quero facer Apreto. trampa, pero solto... Mantendo sempre un mínimo de tensión na goma, Van 5. Os pés sempre xuntos, separo os xeonllos. 7. Edi, Dime, se 8. se engancha así un pouco nos xonllos para que non escorra, está ben tamén, non? Porque eu noto a O resistencia único que igual. temos que notar é que nos fai... A resistencia. Exacto, a resistencia. Unha última. Moi ben, elevamos os xeonllos hacia nós. Relaxamos. E xa terminou. Mirade que rápido terminou este entrenamento. Non protestaron nada. Unha maravilla. Milagro del Xa Señor. rematou. Xa rematou, ves? Empezamos así un pouquiño, cóstanos un pouco e despois fáxenos corto. Cambiamos. Ao final sí que vamos a rematar collendo na rutina. Claro, home, é que isto é cuestión de hábito. Isto, os 21 días xa pillamos o hábito. Estamos aí pretiño, estamos pretos xa. Ben, imos a baixar agora. Imos a deixar a goma. Soltamos a gomiña. Ben, ímonos a sentar. E agora para estirar a zona un poquinho do glúteo, vou a cruzar a perna e vou a empuxar hacia un lado e miro hacia o lado contrario, vale? Manteño o brazo de atrás tendido, facemos unha torsión e tiramos do xeonllo, deste caso que está flexionado, hacia o lado contrario. Non vou dar a volta, xe que tal. Xa están someténdose comigo. Sabe lo que pasa? Que se por non facelo, se non vou ao meu límite, eu non estiro. Cambiamos a hora de perna. Entón tamén preciso estirar. Eso é, mantemos a planta aí no chan, xiramos, eso é. Miramos a Silvia que pode ser a nena do exorcista, Porque che vexo, non? Unha torsión aí, sí, señor. Aí, pero temos que notar o traballiño na zona do glúteo, vale? Aí, eso é. Piramidal. Exacto. E agora, relaxo, xunto as plantiñas dos pés, espalda ben reta e cos cóbados empuxo eses xeonllos hacia fora, estiro aí. E se quero estirar un poquinho máis intenso, vou levando o corpiño hacia adiante. Moi ben. Agora o que imos a facer é abrimos as pernas, xa para rematar. Collemos aire arriba, pernas separadas. Collo aire, vou soltando hacia adiante. Intentamos manter as pernas estiradas. Se nos costa moito así, se me flexionamos un pouquiño, aguantamos aí uns segundiños. Aguanto aquí un pouquiño, agora xunto as mans e bon hacia un pé, aguanto aí e acompaño un pouquiño co peito. Eso, sin hundir a espalda. Imos agora cara ao outro lado, suave. Aguanto aquí xa o último estiramiento. Eso é, uns últimos segundos. Vale, 3, 2, 1, moi ben. Perfecto, pouquiño a pouco ímonos colocándonos de pé. Perfecto, chicos, moi bo traballo.
rematamos hoxe tamén unha sesión máis aquí en Pulso Activo e recorda, o corpo necesita movimento tanto como o aire para respirar. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, chicos, sí señor. Traballo máis, sí señor, un día máis fora.